Dende o Bloque Nacionalista Galego temos que denunciar unha vez máis que as pistas de atletismo seguen a padecer a pésima xestión deportiva do Goberno municipal. E as reparacións que se veñen de facer nos últimos días concluíron cunha verdadeira chapuza. O material empregado para parchear o firme das pistas, nalgúns treitos esvaradizo, o que supón un risco grave para a práctica deportiva e xa se produciron caídas por este motivo. Liñas torcidas no repintado, outras zonas sen pintar como na de lanzamento de peso ou charcos nalgúns treitos das pistas dan conta deste novo despropósito da Concellería de Deportes. Un novo desastre nunhas instalacións que continúan pendentes desde o ano 2009 da súa reforma integral que o alcalde, lembremos, prometeu se ia desenvolver de maneira simultánea a reforma da bancada de gol no estadio de Balaídos e que, a día de hoxe, nada se sabe. Desde o Bloque Nacionalista Galego demandamos que a Concellería de Deportes actúe para corrixir de maneira urxente estas novas deficiencias e asegure unhas condicións adecuadas nas pistas de atletismo. É inaceptable que un novo parche non só non resolva prácticamente nada, senón que engada novos problemas nunhas instalacións que no seu tempo foron un referente e agora son un emblema do abandono que padece o deporte por parte do goberno de Abel Caballeros. O de converter as pistas de atletismo en pistas de patinaxe xa é o colmo. Por outra parte, temos que denunciar que os gimnasios municipais continúan sen garantir a súa apertura e funcionamento con normalidade. Así, continúan os feches intermitentes tanto no gimnasio do Berbés como no gimnasio do Carmen, unhas veces por presuntas obras e amaños parciais e outras por causa da estrutural falla de personal municipal para atender as instalacións que fai que hoxe o Concello só conte con 36 traballadores e traballadoras municipais en deportes fronte aos 78 do ano 2013, e cando son máis de 250 prazas de persoal municipal que fican vacantes, pola falla de execución das ofertas públicas de emprego e pola non cubrición das baixas, a pesar de haber listas de contratación disponibles. As moitas persoas usuarias dos gimnasios municipais continúan sen poder facer uso seguro e continuado destas instalacións e o único que fixo até o momento o goberno municipal foron pequenas reparacións e pintado, mais deixando os problemas de fondo sen resolver. Non podemos aceptar que o mesmo Concello que vai deixar este 2025 máis de 100 millóns de euros sen gastar do seu orzamento, 100 millóns de euros, teña neste estado lamentable as instalacións deportivas. É por iso que desde o Bloque Nacionalista Galego exixímoslle a Abel Caballero que deixe de maltratar e castigar ao deporte vigués.